Que tal, señoras e señores? Un saúdo. Comeza xusto neste momento que iniciamos a retransmisión o último treito cronometrado número 14 que imos ver en directo entre Cartelle e Teoén. Rally de Ourense, 14,120 kilómetros. Aquí vaise decidir algo que semella decidido, pero non imos contar nada, non nos imos aventurar, porque a verdade é que hai, como sempre, moitos abandonos. Aí están vendo como está a clasificación agora mesmo. Javier Pardo, que pode conseguir, ten na súa man este Rally de Ourense, seguido de outro galego, de Dani Verdomás, de Pepe López, terceiro, pero como ven, moi lonxe, a 2 minutos e 15 segundos os pilotos que saen agora en orden inversa. Hai moitas cousas que comentar, porque está sendo un rally, como dicíamos, moi accidentado, pero que se todo remata como parece que vai rematar, a marxe de ser histórico, porque había moito tempo que non gañaba un galego, pero había moito tempo que non gañaba un piloto de Ourense, da que neste caso Javier é de Allariz, digamos que da provincia. Pero bueno, temos aí a Pardo e o que non temos é a Cohete, digamos, o líder do equipo Skoda, porque onte pudemos ver algunha imaxe do tremendo accidente que sufriu nun dos últimos treitos casi de noite, con varias voltas de campa, afortunadamente sen ningún tipo de problemas, tanto para Cohete como para o seu copiloto Alberto Pin. Antes de entrar en materia e comentar todo isto, pois imos analizar un pouco que este Rally de Ourense cun dos grandes pilotos que temos aquí en Galicia, que está facendo o Campeonato de Europa, do que tamén falaremos de xeito sensacional, e non é outro que Luís Penido. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Bueno, como ves, despois falaremos de como está este ano o teu campeonato, que, como dicíamos, impresionante. Como ves este rally que, bueno, xa van, creo que comentabas antes, 19 abandonos con pilotos importantes fora de carreira? Sí, efectivamente, o Rally de Ourense sabemos da súa dificultade, da súa dureza, e se ben este ano non ten pues, unhas temperaturas tan extremas, está a ser, como sempre, un rally moi duro. Unha pena que xa, bueno, boa parte da emoción que tiñamos todos aí, digamos, acumulada para chegar aí ao último treito, pois pendentes de ver como se dilucidaba. A verdad que parte dos competidores xa non están en carreira. Unha pena eses accidentes, incluso unha pena tamén o noso compañeiro Álvaro Muñiz, que desgraciadamente tamén abandonou. Pero bueno, sí que moita emoción e bueno, a ver agora este último treito, a ver que tal se dá todo, e a ver se Javi Pardo conseguimos que consiga rematar unha grande carreira que desde logo que pode ser histórica, non? Álvaro Muñiz, que estaba facendo un rally sensacional, e cousas que pasan, quizá non lo podes intentar explicar ti, como a só 1 kilómetro, non, de rematar un treito e a segundo na xeral, parece ser, porque, bueno, isto haberá que velo despois, pero a priori parece ser que quedou sen combustible. Sí, parece ser que non le chegou o combustible para completar o bucle. Enténdese a priori que isto, pues, nun equipo oficial como Citroën non podería pasar. Entón, alguén tivo que cometer algún error, posiblemente, pues, bueno, como parece ser que levaban, pues, un problemiña na caixa de cambios e tal, pode ser que estiveran o mellor na asistencia moi centrados en intentar solventar e que esa caixa de cambios non fallase, e que por algún motivo, pues, non se lle puxese a ese vehículo todo, unha pequena salida de Arnau Bartés sin maiores consecuencias. Pode ser que bueno, que non se repuxese todo o combustible que faría falta, e a priori parece inexplicable, pero bueno, nas carreiras pode pasar de todo, e non é o primeiro ni será o último o que lle pasa isto. Unha pena, porque estaban xa a puntiño de completar o bucle e xa só faltaba 1 kilómetro para rematar ese tramo, ¿no? E comenzara Muñiz con quinto posto en Sierra Morena, moi ben, e estaba, pues, como decía, facendo un rally realmente fantástico. Outro alpine que saía aí, Alejandro Páez, e outro alpine dun galego, Cajiao, que aí sí que nos podes igual decir que el está en carreira, pero sí, tivo problemas. Tivo problemas porque, bueno, estive en contacto cos seus mecánicos esta semana, e xa me contaban que nos test que tiveron algúns problemas, que apuntaban a problemas mecánicos, pero que despois resultaron ser problemas eléctricos que creían ter solventados, pero que onte se volveron a repetir. Unha verdadeira lástima, porque Jorge está facendo unha temporada maravillosa, vai moi rápido, ademais é moi fiable,
Pero bueno, outra faceta das carreiras, que sempre cando parece que todo está controlado, pois surgen as averías inexplicables e, bueno, terán que mirar no equipo de solventalas, evidentemente, para que solo sea un problema desta carreira e que en outras carreiras teñan que correr con tranquilidade, que ao final é o que necesitan os equipos, non? Vemos aí a Adrián Vázquez, porque, bueno, aparte do supercampeonato, que é o máis destacado, pero tamén hai a Copa Hyundai, non? Hai outros obxectivos, e Adri, que xa creo lembrar que gañou o ano pasado en Ourense 2024, que según mirei aí un pouco tamén sigue liderando, non? Entre os Hyundai, que son, bueno, un feixe de coches os que están participando neste rally. Estas copas tan competidas e tan boas, que son unhas escuelas maravillosas para que os pilotos, pois, noveles e non tan noveles, pois poidan pelexarse aí ao límite o segundo, e son fantásticas. Adrián está facendo unha carreira estupenda. Antes falábamos de Muñiz. Muñiz tamén facía sempre uns rallies de Ourense estupendos, e penso que Adrián tamén pode ir collendo experiencia e pode facer unha grande carreira. Cando te pelexas nunha copa de promoción como a Hyundai, tens que estar moi centrado desde o primeiro metro, porque aí as loitas son o segundo, e se te relaxas un poquinho ou cometes un pequeno erro, xa vas para atrás. Entón, pues, bueno, toda a sorte do mundo para Adrián, e que siga facendo unha boa carreira. Que se veu, entre aspas, beneficiado un pouco de todo isto, porque non estaba facendo un bo rally, e é un dos grandes favoritos, grandes pilotos. Pepe López, co noso compañeiro amigo da estrada, con David, bueno, agora terceiro, pero hai que decirlo, gracias aos abandonos de todos os que tiña por diante. Sí, a priori deberíamos, ou polo menos contaba con que Pepe lle pudo pasar a Cohete, pero que xa non puntúa nada, non? Claro, porque falamos sempre de Cohete, posiblemente o máis espectacular. A xente encanta verlo, non só espectacular na conducción, fora do seu coche, tamén un home cunha personalidade, bueno, abraiante, non? Pero que quizáis peca en exceso diso, porque, bueno, el sempre di que el só lle vale ser primeiro, pero supoño que entre ser primeiro, ser segundo ou abandonar hai moita diferencia. Se todo acaba así, a diferencia, ainda que quedan moitas carreiras, Pardo pode collerlle unha vantaxe na xeral moi importante. Sí, evidentemente, se as cousas terminan así, o normal sería que fose así, pues prácticamente teríamos a Javi Pardo casi con 100 puntos, creo que 99, según os cálculos que fixemos agora, non? E evidentemente cando eres piloto de un equipo oficial, pois tes que saber que non podes pensar nun tramo ou en ti mismo, tes que pensar en nas carreiras e sobre todo en mentalidade de campeonato, non? Porque puntúas para unha marca e puntúas para ti como piloto nun campeonato. Cohete é un grandísimo piloto, non o vamos a descubrir agora, pero si é certo que a veces parece que un poquinho máis de cabeza fría, e o mellor se non faz primeiro faz segundo, e podes conseguir moitos puntos para o campeonato. Pero bueno, a súa personalidade como é, un piloto tremendamente agresivo. Desde logo, cando vas a ver, gustame moito ver rallies cando non poido competir, e dá gusto velo, porque o nivel de ataque que leva é impresionante, e dá gusto velo pasar, non? Temos aí a Peláez con dos grandes copilotos tamén que temos en Galicia. A verdade é que aquí a canteira temos unha canteira fantásticos entre vos os pilotos, pero tamén os vosos copilotos, é sensacional. Sí, bueno, aí é que xa levamos uns anos. Si pensamos de onde nace todo isto, e pensamos, por exemplo, nos Irmáns Vallejo, vemos que eles empezaron a competir no Campeonato de España, crearon moita escola, tanto Sergio como piloto, como o seu irmán Diego na faceta de copiloto, ¿no? de copiloto navegante. Entón, pues, bueno, todos esos cursos de formación, toda esta pasión que nos trasladaron a todos, pois fai que teñamos unha canteira de pilotos e de copilotos extraordinaria, non? Murado tamén prácticamente non se baixa do coche, está continuamente competindo, e tamén é un gran profesional e un gran copiloto. Bueno, antes de que saian un pouco os grandes, bueno, favoritos ou os que van a ocupar en principio o podio, temos a Adri Vázquez. Contanos un pouco, Luis, que tal está sendo esta campaña. Eu digo que sensacional. Está sendo sensacional, male os problemas que, bueno, que sempre hai, en este caso de presuposto, para nós, sí, cortiños, bueno, non? Sí, bueno, para nós está sendo unha tempada excepcional, porque para nós xa poder estar nun campeonato de Europa con asiduidade xa é todo un logro, non? Despois adquirimos un Renault Clio que a verdad que nos está dando moita satisfacción, si estamos conseguindo ser a referencia no grupo 5 do Campeonato de Europa.
era algo para nós impensable, porque a verdade que pensábamos en postos de podio, pero non en estar primeiros, non? Agora mesmo estamos a mitad de temporada, xa cumplimos un pouco as nosas expectativas, non, de competir en 5 carreiras do campeonato, pero claro, agora estando primeiros e restando outras 5 carreiras máis, pois queremos rematar a faena e ser capaces de estar nas carreiras que quedan. Evidentemente vamos a necesitar maiores patrocinios porque as carreiras son moi lonxe e para nós se nos fai tremendamente complicado, non? Temos unha carreira ahora en xullo en Polonia, logo temos unha carreira en Alemania, logo temos Suiza, Eslovenia e Croacia e evidentemente, pois bueno, son carreiras que aparte non coñecemos e tenemos que dalo todo para intentar facelo, pero pola nosa parte non vai a quedar e vamos a poñer todo o interés do mundo e para nós sería unha satisfacción enorme pois poder traer, eu nin o chegar a soñar poder traer para Galicia, para España, para Galicia, para Santiago un campeonato de Europa dunha especialidade como a montaña, que hai unhas máquinas increíbles, un campeonato super seguido en Centro Europa e que desde logo que cando chegas ali e ves o que hai, che parece increíble que non caeras na conta antes da cantidade de público e de pasión que hai por esas carreiras. Sí, pero é moi espectacular, porque estás estado e ves pasar todos os... E as pelexas que hai país por país por dispoñer dunha proba puntuable para o Campeonato de Europa e con un público tremendamente entendido e con moita retransmisión, moito patrocinio, moita sponsorización e desde logo que é un deporte moi seguido en Centro Europa. Pois nada, desde aquí un chamamento a xente que solte un pouco os cartiños, que paga a pena e que hai retorno en todo isto. Estamos vendo aí a Joan Viñes, se non me equivoco, non? Viñes e Mercader, dous rapaces que acaban de empezar. Dous becarios. Dous becarios que, bueno, parece que son prometedores, non? Sí. Que agora mesmo van cuartos na clasificación xeral. Sí, porque o que falábamos, o que vale a experiencia, non? Seguramente levan un ritmo, son moi coñecedores desta proba, tamén levan competido con moitos vehículos distintos e evidentemente saben correr. Onte Joan Viñes decía que lle faltaba un poquinho de ritmo, eu creo que non, creo que o ritmo do campeonato é altísimo e evidentemente o que estarán asumindo outros equipos son uns riscos moito máis altos dos que van asumindo eles, pero bueno, eles forman parte do equipo Hyundai, uns poden atacar máis e eles ser un poquinho máis conservadores e ao final conseguir un bo feixe de puntos para a marca. Bueno, pues parece que ahora sí xa van os primeiros. Temos aí a Pepe e a David con esa onboard. A verdade é que tamén están nunha posición terceiros con unha diferencia importante sobre Viñes de máis de minuto e medio e despois pues teñen a uns 45 segundos a Verdomás. Sí, aí temos a Alex Pais, que está na parte final, aí na zona Alpine. Sí. Esa zona anterior, esa variante, escapouse un poquinho, fixolle un poquinho de subiraxe. En esa variante, que antes se facía en sentido contrario, ensúciase moito, é tremendamente delicada, e foi donde outro Alpine, donde onte tuvo o toque, e que foi unha verdadeira pena, porque estaba facendo unha carreira con moita ilusión, e Diego Fontán, pois bueno, tivo que abandonar por un pequeno toque precisamente en esa zona pola suciedade acumulada. Pois ata o momento aí temos a saída de Pepe López do estradense David Vázquez, que bueno, intentarán que non haxa erros, polo menos non sei se unha das loitas é chegar facer o scratch, non? E aí temos tamén outro grande, David Verdomás, de momento Pais fixo o mellor tempo, 9:29, obviamente non vai ser o mellor tempo de todos os pilotos, e aí temos eso, a Verdomás. Dani Verdomás, que está facendo unha tempada impresionante, é un piloto tremendamente rápido, pero que ademais está moi en forma, porque está facendo moitísimas carreiras, e isto evidentemente dá un plus. Está facendo moitas carreiras e non se está accidentando nin está cometendo erros nunca, que tamén é moi difícil. E non me extraña que este facendo unha grande carreira, e pois aí está, que si todo sae ben, seguramente rematará nunha segunda posición que será excepcional para os seus intereses, non? Bueno, pois veamos aí a Pol Gómez e ahora, pois eso, saindo os primeiros Verdomás, que está correndo todo, a verdade. Está correndo todo. E moi ben. Está correndo todo con Brais, tamén un copiloto de aquí da zona de Noia, que comezou desde a base e que está se convertindo tamén un copiloto de referencia,
E son un binomio, a verdad que están facendo moitas carreiras como Betis, e iso Gañaron en Noia. sí, están sendo un rival moi duro de roer tamén para Alberto Meira, que é moi experimentado e que tamén xa vimos na última carreira, bueno, que tuvo unha pequena saída de estrada como consecuencia de ir moi axustados nos tempos e estar pelexando. Alfonso, que temos a Polo Gómez aquí, que tal, Pol? Como foi o rally, que valoración faz? Bueno, pues rally muy complicado, la verdad. Nos da una experiencia brutal. Hemos tenido problemas durante todo el rally con la segunda, con la dichosa segunda, todos los tramos, pero bueno, hemos sabido aguantar el ritmo y nos llevamos esta... No, pero creo que es... Sí. ¿Qué tal la lucha con Adri, con piloto local? ¿Con quién? La lucha con Adri Vázquez. Bueno, él es de aquí, así que es un pilotazo aparte. Corre mucho aquí en Galicia, lo sabíamos. Y nada, venimos con expectativas normales porque correo contra todos que ya han corrido este rally y es la primera vez. Así que bueno, una segunda posición es muy buena. Gracias, Pablo, suerte. Gracias. Pues gracias, Iago. Aí estamos con algún problemiña na conexión. Sí, Eu quero bueno. decir unha cousa antes de nada. Sí. Gracias, e digo irónicamente, a Federación Española por facilitarnos en nada o traballo, neste caso de Frank, o noso cámara, e de Iago Galloso, como foi o ano pasado tamén con Rodri, o traballo. Non o facilitan absolutamente nada, e aquí pois eu simplemente quero deixalo dito públicamente, porque senón non intentamos facer un esforzo non só no Rally Galego, no Supercampeonato, Cera, etcétera, etcétera, pero bueno, aí queda dito, digo eu, e xa está. Mientras veíamos aí a Javier, que a verdade é que eu creo que Javier, lembro a temporada o ano pasado chegara moi emocionado a meta, por varias circunstancias. Como gañe este ano vai ser para Javier un día histórico, creo. Obviamente, sí, sen dúbida que non se olvidara deste día. Seguramente sae todo fantásticamente. A ver se escoitamos algo. Sí. Don Boar. Aí está chegando Alex. A ver se escoitamos a Alex Pais agora. ¿Qué tal, Alex? Enhorabuena por rematar o rally. Gracias. ¿Cómo fue la familia? Bueno, complicada. Se va a ir porque estaba muy sucio y bueno, sufrimos bastante. Pero bueno, poco a poco vamos soltándonos un poquito, cogiendo confianza, estamos muy lejos de lo que tenemos que hacer. Pero bueno, esperamos 15 días en el baja, en el horario de casa y trabajando un poco más. Logremos dar un poco un paso más adelante, que es lo que necesitamos. Un objetivo rápido. Pues estar en el top 10 seguro, pero más cerca de la cabeza. Aí estaban as palabras de Alex Pais. Temos aí algún problemiña nesa comunicación, pero bueno, máis ou menos o importante podemos escoitar mentras vemos, a ver se agora podemos escoitar, a ver como lle dá as ordes David Vázquez a Pepe López. Bueno, xusto nese momento cambian, aí temos a Peláez e a Murado que xa están chegando a liña de meta. Aí dando espectáculo. Nos Peláez en esa rotonda dando espectáculo. A pena non escoitar a David Vázquez porque A ver se escoitamos agora. Con izquierda 5 buena top, gana esta 6 buena sí. Se abre, y listos. Derecha 5 buena top, con izquierda y listos. 5 buena top, con izquierda y listos. Izquierda 7, 6, 15. 6 buena top y... Agora cortase un pouquiño, aí temos esta dupla. Antes existera outra dupla con Vallejo, que non, bueno, cousas que pasan, non funcionou tan ben. Nada, eu confío en eso, que Pepe, da que creo que Iago Galloso ten outro convidado. Sí, estamos con Adri Vázquez, o piloto galego. ¿Qué tal? Enhorabuena. Muchísimas gracias. ¿Qué tal? ¿Qué valoración por dos rally? Pues como todos los rallies de Ourense, bueno, en galego. Sí. Como todos os rallies de Ourense, unha proba moi difícil, de moito aprendizaxe, de menos a máis, viñamos con ganas, para nós o rally da casa, sempre Jano fai un traballo espectacular e toda a súa xente, e queríamos demostrar que este ano temos ritmo, que estamos aí para loitar polas vitorias, e así o fixemos. Agora por outra nos Rías, non? Ahora con moita motivación para os Rías, preparalo ben e sair a correr. Gracias, sorte. Moitísimas gracias. Pues gañador outra vez por segundo ano consecutivo da Copa Hyundai. Tamén moi ben Paul, que falaba antes que evidentemente na súa primeira competición aquí obter un segundo posto
excepcional, parece que levaba unhas pequenas bueno, uns pequenos daños na segunda velocidade da caixa de cambios, pero gañar de Adrián evidentemente entendo que consideraría prácticamente imposible estando na casa, ademais. Efectivamente, entonces grande rally dos dous e noraboa por Adrián e oxalá lle consiga dar continuidade nos Rías Baixas. E aí temos a Viñes Mercader, Viñes, non sei, atacando pode conducir este home, que tamén, porque mira que espectáculo está. Sí. Sempre foi un piloto moi espectacular, incluso xe moitos anos cando competía con aquel Seat Ibiza Grupo A, estábamos esperando nos tramos a que chegara. Despois coa Suzuki, competiu con Pardo, ademais. Moi espectacular, si lleva moitos anos competindo. Con derecha 8 detrás. Mais escoitamos a David. E temos máis convidados. Muchísimas gracias, nada, muy contento, un rally muy espectacular, la verdad, una carretera muy complicada y una afición increíble. El objetivo era hacer kilómetros de calorías, cumplido, ¿no? Sí, está claro, era lo que nos veníamos, conociendo estas carreras tan sucias que de cara al futuro nos vendrá muy bien y de cara a Rías un plus enorme. ¿Qué tal? ¿Qué te parecen los tramos de Galicia? Ah, espectacular, lo hemos recorrido el año pasado, hemos disfrutado y este año el doble. Gracias. Suerte. Pois aí tiñamos a Fariña, piloto canario, Sí. Dos bons pilotos, non, do supercampeonato, e aí vemos a Javi, a David de la Puente, que, bueno, obviamente non vai facer como cohete, non se trata disso, non vai arriscar. Debería, xa na primeira pasada por este tramo de Fito Javi obtivo o mellor tempo, pero evidentemente agora non vai a facer ese tempo, o normal será que vaya. Aí amañamos puntiños con TC Plus, entón era non é o mesmo. Efectivamente. E ademais, bueno, que Javier Pardo pode conseguir e ahora unha vantaxe máis que, como decíamos, importante de cara ao final, mentras está chegando aí Pepe López xa e David Vázquez a esa zona rotonda. E sucia está prácticamente como unha playa con area que Izquierda 7 metros junto. facendo moi ben, porque se foi pegado a rotonda recorre menos metros e ao final foi moito máis rápido, non? Aquí a espectacularidade de facela por fora derrapando moito queda moi ben, pero máis rápido é facela ca roda dianteira o máis pegada posible ao bordillo e recorrer menos metros, non? Pois aí vemos ese onboard tamén de Javi Pardo e David de la Puente. Creo, fixen ante a conta dos 13 treitos anteriores, fixeron 10 scratch. Sí. Gañou un cohete, outro Pepe e outro Verdomás. O resto, todos para Javier Pardo. Máis convidados. Está Peláez. Tenemos aquí a José Luis Peláez. ¿Qué tal? Bien. Bueno, un rally para nosotros progresivo. Empezamos perdiendo mucho tiempo, que no cogíamos buen feeling, pero luego a la noche fuimos mejorando con los cambios que hicimos y bien, cogiendo un poco de cara al Rías. Tengo que preguntarse por los copilotos, ¿qué gallego? ¿Cómo se portó? ¿No? Bien, se porta bastante bien. Un poco a veces hay que aguantarle, ¿sabes? Porque tiene sus bien, lo pasamos bien además de lo que se trata y nada, muy contento. Gracias, suerte. Ahí está, Peláez, formulado. Bueno, da gusto contento verlo con así. Murado, ¿no? Sí, porque onte nas declaracións se veía a Peláez estaba un poquinho disgustado co seu ritmo, non iba cómodo co coche e agora, pues, bueno, se ve que disfrutaron, que disfrutaron un Terceiro mellor tempo fixeron. moi ben. Seguimos aquí co becario do rally. Joan, enhorabuena. Gracias, de verdad que súper contento, ¿no? De estar en otro leche, de haber disfrutado como hacía muchos años y de una afición increíble, de unos tramos brutales, ¿no? Contento porque no ha sido un rally fácil, ha sido un rally duro, los tramos eran muy nuevos para nosotros y la verdad que hemos disfrutado muchísimo y ha ido todo a la perfección, todo. Tienes muchos rallies de Ourense encima, posiblemente uno de tus favoritos esta edición. Sí, la verdad que sí, la verdad que es que cada año que vengo aquí pienso que igual es la última vez, es decir, que disfrutándolo mucho y pasándolo muy bien, de verdad que sí. Gracias, Joan, enhorabuena. Pues de momento Viñes, segundo mellor tempo, o mellor para Pepe López, estaba chegando aí Dani Verdomás e este é un board que leva Pardo. Bueno, ainda que temos algún problema na conexión, a verdade é que hai que parabéns a Fran de Caldas e a Iago Galloso, están aí parando os pilotos, e aí temos a Pepe e a David, temos os dous que
van ser, se non pasa nada, terceiros. Non sei, igual podense levar o, bueno, a honrilla de levarse o scratch. Hombre, no, sí, mellor tempo deste treito. Pode ser, é moi probable porque falamos, non? Javi Pardo debería ir a asegurar e entendemos que non ten porque tampouco te podes relaxar demasiado, porque tamén é típico nas Os carreiras. pilotos tamén vos guste rap, quero decir, igual non sabedes manexar ben, sino... Efectivamente, é que non, cando quedes a fluxar un poquinho é complicado atopar ese punto e tens que baixar un poquinho en todo o tramo, entón non é fácil, é fácil que cometas un erro, tens que, sobre todo, non tratar de non perder a concentración e para Javi evidentemente ten que ser un momento no que ten que levar unha emoción moi grande por dentro porque sabe que está a punto de facer algo moi grande, entonces bueno, hai que xestionar todos esos momentos, ¿no? Máis convidados hai con Yago. Tenemos aquí a Pepe López. ¿Qué tal, Pepe? ¿Cómo fue el rally? Bien, bueno, estamos en el final, que ya es algo por todas las complicaciones que hemos tenido, también penalizaciones del tema de la salida y nada, contento yo creo tanto David y yo de sacar estos puntos. Estamos en el tercer rally de la temporada, todavía quedan muchos y hay que seguir trabajando. ¿Qué tal con el coche? Porque sí que es cierto que decías que no ibas cómodo de todo en la jornada de ayer, hoy mejor. Sí, la verdad que no termino de encontrarme con él. Sí que es verdad que hoy hemos probado muchas cosas durante el rally, hemos probado muchas cosas, pero que para este tipo de rallies que vienen ahora no sirvan. Gracias, suerte. Chao. Pois xa rematou Pardo e fixo 8.34. Bueno, pois de momento é o mellor tempo, sí, porque Pepe, que xusto estaba agora en pantalla, fixo 5 segundos máis, sí. É bastante diferencia, É bastante diferencia. Sí. O Bueno, sea, Javier non... bueno, non te fixo 25, pero o tramo agora está moito máis sucio. Veo por lo que xa percibo desde aquí, está bastante peor que na primeira pasada, como é normal. Bueno, pues ya estamos cos mellores e con... Aí temos. Fantástico, Verdomás Aí está Dani, Brais Mirón. Mirón, a verdade que tempada está facendo este piloto, Sí. Son un equipo moi bo, quero dicir, él evidentemente tamén ten un copiloto que sabe que pode confiar plenamente en él, Sí, para poder ir cos outros pechados, como se di, ¿no? Temos sempre un pouco a tendencia de fixarnos no... Sí, por suposto. No piloto, pero estes pilotos que están facendo este tempo aí, se non levan un acompañante do mesmo nivel que eles, sempre ao final... Pois unha penalización, un retraso, unha nota marcantada. É dicir, os copilotos son como os porteiros en fútbol, levan un nivel de presión. Sí, cando fallan eles notase moito máis. Efectivamente. Entón, pois bueno, moi contentos e pois temos dos equipos galegos aí, no primeiro. Bueno, pois decía, histórico. Bueno, mirando antes, Iván Ares, o último galego, a Iván, que seguro que nos ve, mandamos un saúdo, unha aperta forte. E confianza con velo no seguinte, Rías Baixas, sí. E a por todas, o herdeiro e Pardo, e despois creo que hai que irse aos inicios dos 80 para topar a Peitos e a Beni. Beni creo que gañou 4 veces. Sí. Bueno, Beni evidentemente no seu momento tamén foi unha auténtica referencia e bueno, foron tempos pasados, pero que no seu momento gañar 4 veces un rally de Ourense, cuidado que non é pouca cousa, pero bueno, o que fai agora Javi acaba de gañarle tanto a Cohete, piloto profesional, Pepe, piloto profesional, e non sei, aquí despois decidirá Chema ou non sei que pasará, pero agora mesmo é el líder de equipo, Javi. Creo que leva 24 puntos. Debe de estar con 75 puntos e Javi debería quedar con porque gañou Cohete as dúas primeiras carreiras en Lorca Sierra Morena, pero Javi estivo aí detrás. Bueno. Queda moito campeonato, evidentemente esta é a terceira carreira, son 8. O afilador. Ai, a xente. Javito, dame un beso, Javito. Mira que boa imaxe esta imaxe, os dos galegos, que bonita, os galegos no máis alto. Que bonita imaxe a que temos aí, Javi, Dani, e aí está, o champán, o cava, non sei, e para Javi, isto ten que ser sensacional. Agora aí hai menos xente, pero cando dentro dos minutos tamén claro, o parque pechado, podium, e todo, non? Ese é un soño para él, evidentemente. Tería soñado moitas veces con gañar un rally de Ourense e así desta maneira, ademais nun equipo oficial como Skoda e con un gran futuro por diante, porque é un piloto moi novo e que pode facer aínda moi boas cousas, non? Ten que deixar, non sempre lle decimos en broma, obviamente, deixa os negocios que xa chos levan na familia,
adícate a isto, que son uns anos nada máis, e despois xa retomas, porque eu creo que pode ser un... Bueno, xa é, pero un piloto de referencia. Agora mesmo está con posibilidades de elevarse ao supercampeonato, nada máis e nada menos. Sí. Sí, y desde logo que Cohete non o vai a ter nada fácil, E o equipo Citroën tamén, pois mira, pois hoxe lle saleu tamén todo moi mal, non? Porque, joder, pois que Álvaro Muñiz podía facer, tamén seguramente podía estar loitando por ese segundo posto. E Unai tamén, que máis tamén tuvo un golpe agora Muñiz, pola tarde. Sentímolo máis por Muñiz porque é danos a terra, claro. Pero bueno, o equipo Citroën, a verdad que non lle saliu nada ben este Rally de Ourense. Bueno, pero iban ben, en ese sentido poden quedar satisfeitos, non? Porque, bueno, unha saída, podetela... Sí. Javi, David, enhorabuena, habéis forjado O un de Álvaro, magnífico bueno, rally de principio imos a fin. escoitar Un a rally Javier, muy ainda que duro, despois con queremos muchas escoitar bajas, con lo esperado Yago. en este Rally de Ourense, en este rally de casa en el que por fin ganas primera victoria. Yo sé que esto es especial, pero quiero que me lo cuentes tú. Sí, como bien dices, un orgullo poder estar hoy aquí en primera posición, pena que falta José y Alberto, pero bueno, hemos hecho un rally estupendo, muy duro, la organización ha hecho un recorrido que a priori parecía duro, pero no tanto como al final fue. Muchísimas bajas, nosotros hicimos un gran trabajo yendo muy regulares, sin cometer errores, o menos que nuestros rivales. Moi positivo para nós, non? Creo que ao final a nosa segunda presencia no supercampeonato vimos que era moi bueno e un segundo posto, pois deixanos moi bo sabor de boca e con ilusión, pois de ao mellor poder continuar ou intentar o ano que ven. O mellor non era o esperado ao comezo do rally estar neste podio, pero sí que iso tamén marca un pouco o nivel dentro do campeonato regional galego, non? Para que vexa xente no nacional pois o nivel que hai en Galicia. Sí, eu creo que moitas veces subestiman os R5 no campeonato galego, pero non hai ninguna dúbida que a loita que mantemos con Alberto Meira sempre o ritmo moi parecido ao que levamos aquí, co cal creo que o noso campeonato é un bo campeonato para estar preparados para o supercampeonato o próximo ano. Que che decía Pardo agora arriba? Nada, que estaba moi orgulloso, moi contento, creo que facía un montón de anos ademais que non ganaba un piloto ourense ao rally, eu estou moi orgulloso por ele, é un moi bo amigo mío, estou moi contento por ele. E agora polo Rías? Bueno, vamos a ver, decidiremos a próxima semana se cambiamos de rumbo. Gracias, Dani, enhorabuena, Dani, Brais. Otra aventura nueva que... Pues que ben, non? Que tranquilo, Que boa referencia que facía Iago de decir que isto pon en valor tamén o campeonato galego. O campeonato galego, sí, porque ao final as loitas son a décima ou segundo e evidentemente vai ser un ritmo moi alto, porque además os tramos normalmente son un poquinho máis cortos, entón pois tens que ir totalmente ao límite. E tamén hai que dicir unha cousa moi importante, e é que hai que agradecer moito as apostas que fan tanto Diciclin como Recalvi por estar apoiando estes equipos galegos e estes pilotos galegos e copilotos, porque sin eles evidentemente pois non poderían ter esa progresión que tiveron, que tamén como Jorge Cajiao saíron de copas de promoción, que loitaron desde a base e que estos están dando ya ahora pois a posibilidade estas empresas de poder estar competindo aí ao máis alto e poder demostrar o seu nivel e poder ter esa oportunidade. Pois aí temos a Javi, creo que con parte da familia, non? Que está aí, ese é o seu pai, sí. Tamén un grande piloto, competía moito en terra e moito en carreiras aquí en Galicia e evidentemente a pasión é familiar polo automobilismo e polos rallies en particular. Aquí é bonito porque é bonito ver esta imaxe, pero vai ser moito máis seguramente emocionante para todos velo en Ourense xa, en Ourense cidade, cando reciba, non? Aí cando estades no podio, cambia o conto bastante, non? Sí. Chicos, ¿celebramos ahí o qué? ¡Hombre! Ahí está para o recordo. Si polo que sei, se acaban de conectarse con nós, que agardemos que estiveran todo o tempo. Hoxe falamos dun rally de Ourense histórico. Gaña outra vez un piloto ourensán de Allariz, Javier Pardo, desde os 80 que non o facía. E segundo Verdomás, o sea, dous galegos no máis alto e un Verdomás que participa o que llevou, pode ir a montaña tamén, non? Sí. Igual, Luis. Sí. Hombre, é moi importante poder ter a oportunidade de ter ese ritmo de carreira, non? Os pilotos que levamos anos correndo e xa temos corrido máis e épocas que menos e tal, pois cando compites menos sí que notas que perdes non perdes capacidade de pilotar, o que perdes é ese feeling, claro, ese pequeno plus que se nota e que ao final nunhas loitas moi estreitas sí que poden marcar unha diferencia. Entón, está me recordando moito a Tino Iglesias, porque Tino Iglesias tamén se apuntaba a correr todo, non? Entón, corría autocross, corría subidas, corría rallies,
e agora mesmo pois Verdomás e Brais Mirón pois poden estar facendo moitas carreiras e tamén do mesmo xeito que falábamos con Javi Pardo tamén teñen un futuro moi prometedor por diante e en Galicia hai que ver o que temos, Sí, por suposto. Estes dous e temos ademais, bueno, temos Álvaro Muñiz que xa ten máis experiencia e temos a Jorge Cajiao que tamén está no equipo Recalvi e que todavía tamén lle queda moito por decir e que vai a conseguir moitas cousas. A mí me encanta tamén como piloto porque ten estos son pilotos novos pero que chegan como con como decirlo, con moita templanza, non? Sí, serenos, que saben o que están facendo, chegan moi ben formados, moi ben asesorados e ao final certa veteranía, certa veteranía, sí. Efectivamente. Sin tela, obviamente. Sin ter moita idade, chegan con moita veteranía. Pois mira, en 4 minutos temos que despedir, pero creo que igual temos a oportunidade de escoitar con Iago, pero temos algún problemiña, a ver se escoitamos o gran gañador deste Rally de Ourense e novo líder. Así é, que tal, Javi? Noraboa. Que se sinte despois de tantos anos un galego ganando o Rally de Ourense? Pues bueno, súper contento de poder cuajar esta victoria nun rally tan duro como vimos que foi, que houve moitísimas baixas, fixemos un rally perfecto, sin errores, e tendo un nivel moi alto durante todo o día, no día de ayer e no de hoxe conservando moito e sendo moi cauteloso, administrando a ventaxa que tiñamos. E nada, ahora disfrutar, isto vai para todo o equipo e toda a xente que fai posible que estea aquí. Precisamente, iso que falas de administrar, o mellor tocouche un rol neste rally ao que non estás habituado, porque normalmente que marca un pouco esa cabeza de cohete no equipo e a ti tocouche pois ser a cabeza de equipo durante toda a xornada de hoxe. Como le bache? Sí, xa desde ayer, non? Desde que lamentablemente José e Alberto non estaban xa en carreira, levamos todo o peso nos nosos ombros e fixemos, creo que un gran complicado cando todo o equipo está dicíndoche non corras, vai a modo, non cometas errores, tes tantísimos kilómetros por diante, con tramos tan complejos, pois é difícil administrarse e non querer correr demais, é realmente difícil. É das cousas máis difíciles que pode haber neste deporte, saber dosificar tanto e con esta presión que había, non? De non cometer fallos. Pero bueno, estamos aquí, fixémoslo á perfección e agora a próxima. Javi, sorte. Gracias. E foi un rally, se me permites, Alfonso, que na miña opinión hai que ter en conta que casi non houve pinchazos, que o rally de Ourense normalmente suele ser un rally moi duro, entonces pois bueno, aí superan correr e ao mesmo tempo tampouco ter moito cuidado coas ceñidas, con todas as pedras que se soltan e que os pinchazos no rally de Ourense suelen ser tamén moi complicados e suelen decidir moitas veces as carreiras. Bueno, pues con esa imaxe máis histórica, piloto de Ourense volve a ser gañador, ímonos despedir, un piloto de Ourense, un piloto galego, líder do supercampeonato, Verdomás que foi segundo, así que gran tarde que vivimos aquí. Si non estaban cohete outros, porque este rally é moi complicado, así que tamén a regularidade hai que aplaudila. E nada, Luis Penido, moitas gracias, moita sorte e a ver, estamos atentos ao que pase en Polonia. Moitísimas gracias a vos. Vémonos na seguinte no programa en Trata de Arrancalo, última fin de semana deste mes.